Manuel Baltar anunciou este miércoles 14 de junio que renuncia al acta de concejal de ESGOS e a presidir la Diputación de Urense. El dirigente popular señalou que descarta formar parte de la próxima Corporación Provincial. Lo hizo a través de un comunicado e un audio enviado aos medios de comunicación. Ante a iminente constitución das corporacións locais da Provincia de Urense, como presidente do partido político que gañou as eleccións a nivel provincial, traballo para conformar gobernos populares solventes ao longo de todo o territorio. En este sentido, tamén traballo para facilitar que a deputación provincial teña un presidente ou presidenta do Partido Popular. A única formación política que concorriu ás eleccións do 28 de maio cun proxecto provincial a desenvolver para seguir impulsando Ourense. Non hai interese maior que o interese xeral da provincia. Por iso, a configuración das corporacións locais non é unha cuestión de nomes, senón de siglas e de proxectos. A política é responsabilidade e é estabilidade. Descarto formar parte da próxima corporación provincial. Non tomarei posesión da miña acta como concelleiro de Esgos. E este paso non diminúe en absoluto o meu compromiso por Ourense. Como presidente provincial do Partido Popular de Ourense, seguirei loitando, como a sempre, polo futuro desta provincia, Coiminente reto de contribuir a chegada do Ourensán Alberto Núñez Feijo, a presidencia de España.